O Servizo de Protección Civil de Vilagarcía súmase ás novas tecnoloxías para aumentar a protección dos cidadás. O Corpo de Emerxencias crea un servizo de aviso de alertas a través do WhatsApp. O obxectivo é ter unha forma rápida, fácil e bastante eficaz de poder dar unha recomendación o máis pronto posible. Xa sexa que se confinen nas vivendas, que unha estrada importante como pode ser a 4.7 ou a 4.3 ou incluso a Nacional 640 está cortada en horas puntas por un accidente de tráfico, por un incendio forestal, polo que sexa, e evitar pois os embotellamentos que se poden crear moitas veces. A través desta aplicación, Protección Civil informará de todo tipo de incidencias. A idea é dar incluso avisos de meteoroloxía adversa e recomendacións hasta incendios forestais importantes que podan comprometer a circulación en algunha estrada, o que decía antes, incidencias con mercadorías perigosas, incendios industriais, todo o que nos necesitemos darlle algunha medida de autoprotección á poboación e poder chegar o máis rápido posible a toda a población de Vilagarcía. Grazas a este servizo, os cidadáns coñecerán como protexerse en cada situación. Nos con isto conseguimos dar os primeiros consellos canto antes, xa de confinamento, as medidas que teñan que adoptar en ese momento e que non se dirixan á zona. Todo eso daremos por mensaxe. Para darse de alta é necesario enviar un WhatsApp escribindo alta emerxencias ao teléfono 986 51 20 20. O servizo é só para recibir información. En caso de emerxencias, os afectados deberán utilizar os habituais teléfonos de atención de incidencias. O que é importante resaltar é que mediante o WhatsApp non se van a atender ningún tipo de incidencias. Vale, eso ten que ser mediante unha chamada convencional ao mesmo número de teléfono, pero en ningún momento se podrá utilizar o WhatsApp. O servizo está disponible dende o sábado ao mediodía. Polo de agora xa se anotaron máis de 500 persoas.